Lugar curioso, cunha belleza singular. E atrás acabo de deixar os restos de un cruceiro. Falta a parte de arriba. E veño por un camiño empedrado. Estou en Brión, moi cerquiña da iglesia de San Fins de Brión e da aldea de Quintáns, ou Quintas ou Quintáns, non recordo. Baixa tamén un reijo de auga e hai esta, bueno, xa vedes, ahora onde estou, onde estou? Que eu largo e despois, perdónme, desoriéntome todo. Os restos da capela de San Clemente, e dicía, cerquiña da iglesia de San Fins de Brión, a moi poquiña distancia. Pasando pola beira da iglesia, entre a iglesia e o cementerio, collendo un camiño que debe de ser un camiño importante, por o empedrado que ten, encontramos este conxunto. Bueno, xa vedes, da capela o que queda, moi pouquiño. E iso que estes últimos días alguén debeu de vir por aquí e sacou algo de maleza, senón, pois, estaría peor. O sitio é espectacular, eh? Un sitio que ademais, polas poucas referencias que encontrei do sitio, foi un sitio de unha devoción importante, vou falar. E bueno, aquí temos o San Clemente nesta fonte, Fontes Moleiro, non sei como chamarlle, e os restos da capela. E ese pequeno puente que tamén dá un encanto, que atravesa un rejo que baixa por aí de auga. A tradición popular dice que nesta capela se regulaba as choivas. Había que tomar nota para os cambios climáticos. Pois parece ser que a capela que estaba presidida polo San Clemente, pois cando non chovía e se necesitaba a chuva, se collía o santo e se orientaba hacia o sur e viñan as chuvas. E cando había exceso de choiva, facíase ao revés, poñíase o santo cara ao norte e viña o bo tiempo. Era o santo regulador das choivas aquí na comarca de Brión, non? E é o pouco que encontrei. Bueno, e o pouco que queda tamén do culto, que, bueno, pois alguén debía ter a ben pois, incluso señalizalo ou incluso facer algo pa que volvera a lucir de novo, porque é un sitio que ten unha historia importante, non? Vámolo deixar aí e despois xa pondrei unhas fotos e a situación para o que vos, para os que teñades a ben acercarvos aquí. Eu vou facer unhas fotos. Veña, xa vos deixo. Ala, tende bo día.